O proxecto de creación do Conservatorio Folk en Lalín está coordinado pola concelleira Nuria Rodríguez. Nas últimas horas reunironse os edils lalinenses implicados na materia e nos próximos días seguirán mantendo xuntanzas con axentes culturais e sociais, así como con mestres de música para que poidan aportar ideas. Trátase, segundo o rexedor, dun proxecto moi ambicioso que se debe compatibilizar o conservatorio xa existente. Queremos que o Conservatorio Folk sea un proxecto complementario ao conservatorio que temos actualmente, non que teña unha capilla totalmente independente como teñamos antes, quedamos carmentados das capillas independentes. Crespo pretende que se poidan compartir profesores e que ambos conservatorios interactúen. Tamén pensa na posibilidade de ubicar no Folk o Museo dos Títeres, dada a vertente etnográfica da futura escola.